En poucos segundos aprenderedes grandes cousas. Bos días, eu son Iris. E eu son María, e hoxe vamos ensinaros como as matemáticas tamén son arte. Ben, hoxe vamos falar Da anamorfose. Bueno, seguimos. Anamorfose é un termo derivado do grego, que significa transformar. É un uso particular das leis matemáticas da perspectiva na pintura, na que as formas son representacións distorsionadas da realidade, sobre unha superficie plana ou curva que cobran sentido cando se miran desde certo punto de vista. Noutras palabras, con esta técnica conseguese crear unha ilusión óptica usando os coñecementos das matemáticas e de perspectiva. Aínda que se coñece desde o século XV, a técnica fíxose moi popular co desenvolvemento do moderno 3D Street Art, Tamén chamado street painting. Neste se recorre a anamorfose para crear imaxes no pavimento que, vistas desde un ángulo determinado, Posee un verdadeiro efecto de perspectiva en 3 dimensións. E agora unha demostración de circunferencias anamórficas. Neste vídeo podemos ver dúas imaxes da circunferencia. A da dereita coas medidas dun de alto por un de longo e a da esquerda, que sería anamórfica, coas medidas dun de alto por 3 de longo, e que de outra perspectiva veríase como proporcionada. Neste vídeo podemos ver as dúas circunferencias e vemos como a anamórfica, cambiando o punto de vista da cámara, vese como unha circunferencia normal. Moitas grazas e ata a próxima.